¿Estás canso de dramas aburridos sobre la guerra civil exentos de friquismo? ¿Es un adulto con un neno traumatizado en el seu interior? ¿Sientes una filia inconfesable por los antrópodos y seres de fantasía? Si a tu respuesta es sí, estás en un sitio adecuado. ¿Qué pasa, Freak? Botabades nos temenos. Oxe volvemos coas pilas ben cargadiñas para debullar o traballo dun dos directores de cinema fantástico de terror máis populares deste século. Oxe falaremos de... Guillermo del Toro. Guillermo del Toro é un director, productor e guionista de cinema fantástico de terror que desenvolveu o seu traballo tanto no seu país natal, México, como en España e Estados Unidos. Precisamente pode apreciarse unha gran diferenza entre os seus filmes de fala hispana e os producidos en Hollywood. No primeiro grupo podemos atopar unha serie de filmes máis duros e crus. Tal é o caso de Cronos, a súa primeira longa, El laberinto del fauno e El espinazo del diablo. Estas dúas últimas ambientadas na Guerra Civil Española. Un consello, non miredes estes filmes se tedes un mal día. En caso de facelo, mellor que teñades os clines ben a man. Doutra banda, se o corpo os pide algo máis lixeiro, sempre tedes ao Guillermo del Toro Made in USA. Blockbusters moi ben producidos, que igual non brillan polo seu guión, pero que son ben entretidos. Que che apetece algo noxento con reminiscencias a Alien? Mimic. Que che apetece unha de superheróes molóns? Tes a Blade e a Hellboy. Que realmente o que tes é o día para ver batallas épicas entre kaijus de outra dimensión e robots descomunais? Tes o día para Pacific Rim. Unha vez feita esta distinción, moi grosso modo, vamos a falar das características da obra do bo de Guillermo. Como veremos, algúns aspectos están presentes en ambos tipos de producións, mentres que outros son exclusivos de un ou de outro grupo. Falemos, por exemplo, da súa narrativa. Guillermo del Toro ten unha estrutura narrativa moi marcada, xa que concibe as súas obras como contos clásicos. Así, adoita abrir as súas películas cun prólogo inicial que serve para colocarnos no contexto da historia. E do mesmo xeito, adoita rematar as películas cun epílogo final. Por norma xeral, os filmes de Guillermo teñen moi bo ritmo e consómense de forma moi lixeira. A nivel visual, a realización resulta moi dinámica. O propio Guillermo recoñeceu algunha vez a súa teima coa fluidez da cámara. Unha cámara que está sempre en movimento, escapando do trípode e botando man das xa clásicas transicións deste director. Estas consisten, basicamente, en movimentos laterais que aproveitan un obxecto preto da lente para facer un cambio de plano ou de secuencia. Outro elemento moi recorrente nos filmes de Guillermo son os vechos. Os vechos... Nalgúnas pelis chegan a ser incluso a parte fundamental das mesmas. Tal é o caso de Mimic, onde a trama vai de vechos, as fadas do laberinto de fauno que fan esa conexión entre o mundo real e a fantasía, ou o enxeño mecánico de Cronos, habitado por un vecho que agasalla a Federico Lupi co don da inmortalidade. Por certo, todo isto de trebellos, rodas tentadas e engranaxes é moi recorrente na filmografía de Guillermo del Toro. Tamén ten un tremendo peso na obra deste director o tema da infancia, sobre todo nos seus filmes de producción hispana. Os rapaces destas historias viven nunha constante dualidade entre o seu mundo de fantasía e a dura realidade que lles rodea. Realidades tan dramáticas como a Guerra Civil o que o teu avó se converta nun yayo Drácula chupasangres. Pouca broma. É posible que a través destes filmes o bo de Guillermo trate de falarnos da súa infancia. Sería un rapaz algo extraño ou inadaptado? O que está claro é que os nenos dos seus filmes van ter que pagar un bo psicólogo, porque mi madriña as cosas que lle pasa. No top de nenos traumatizados xunto cos de Cronenberg. Iso sí, estes cativos enfrontan os problemas coa bravura dun xabaril. Non se amedrentan en absoluto e presentan batallas se é preciso. E ollo, porque algunhas destas cousas ás que se enfrontan estes pequenos meten máis medo que facer unha andaina no Samaí. E que sae algo ben ben coidado e traballado con moito agarimo nos filmes de Guillermo del Toro é todo o relativo ao vestiario, o maquillaxe e o deseño de producción. Un factor fundamental para converter en realidade ese carrusel cheo de vampiros, elfos, faunos, fantasmas, temos e seres acuáticos que habitan todo o universo de Guillermo del Toro. Mención especial aos protagonistas de Hellboy. Fixade vos nesa peli infernal tan ben texturizada que ás veces atalles notas os poros.
e ollo con Abraham Sapiens, que non só é un chorreo de maquillaxe, senón que ademais debe ser parente do deus acuático de The Shape of Water. Ambos emparentados sen lugar a dúbidas coa creación de Millicent Patrick, The Creature from the Black Lagoon. Xa falaremos deste filme en próximos vídeos. Todos estes personaxes están moi ligados aos intérpretes que os encarnan, xa que en moitas ocasións Guillermo del Toro escribe os papéis pensando no actor que o vai facer. Así, vendo a súa filmografía, atopámonos cunha serie de asiduos, como son Ron Perlman, ese home cunha cara que derrocha carisma. Ron Perlman ven sendo para Guillermo del Toro o que Carl Russell é para John Carpenter. Ao bo de Ron podemos atopalo en Cronos chapurreando español. Gracias para todos. De vampiro gañán en Blade 2, de protagonista absoluto nas túas películas de Hellboy e como contrabandista canallita en Pacific Rim. Por certo, vai a zapatos máis guais que levan esta peli, para romper a pista na discoteca. Xa falamos de Federico Lupi, quen protagoniza de maneira magistral Cronos e quen achega fereza, sensibilidade e dramatismo a inesquecible El espinazo del diablo. Outro actor recorrente e gran indispensable da obra de Guillermo é Doug Jones, que ven a ser a versión americana do noso Javier Botet. De feito, coincidiron en Crimson Peak facendo os dous de fantasmas. Doug Jones quedará sempre nos nosos corazóns freaks grazas a personaxes como Abe Sapiens, o Deus Anfibio, o Fauno ou o Home Pálido do Labirinto. Ollo como teña que usar esto xel hidroalcohólico. Por último, mención especial aos cameos do seu colega Santiago Segura, que son xa como un easter egg dos filmes de Guillermo del Toro. Mi madriña, que pronunciación típica de Spanish ten este home. Bueno, freaks, esperamos que gozase deste esta pequena viaxe ao corazón e a mente de Guillermo del Toro, que é un gran tipo, a pesar de que escribira a triloxía del Hobbit, pero non imos criminalizalo por iso. Xa sabedes, se vos gusta, darlle a me gusta, compartide todas esas caralladas e unidevos ás nosas filas, freaks.